Como é? Xiada ou xeada? Ai, canto frío! Temperaturas xélidas, baixo cero! Pero como se di? Xeada ou xeada? O dicionario da Real Academia Galega só admite xeada, con E. Que sucede? Pois que ese E de xeada pode pronunciarse tan pechado que parece que dicimos xeada, con I. Pasa o mesmo con seareiro. Pode parecer que o pronuncias con I, pero escribir telo que escribir sempre con E. Xeada, xeado, xear... Xeo. A pronuncia é con E pechado. Ah, e apunta de paso esta palabra, xearento. Significa algo que adoita ter moitas xeadas. A miña aldea é un lugar bastante xearento. Xearento ou xeadeiro. Unha última cousa, xa que falamos do frío e das xeadas, apuntade aí. A neve non cuaja, nin cualla, nin coalla. En galego a neve calla. Vai, un frío que pela. Digo cho eu.